Moi bons días a todos. Empezamos a rolda de prensa despois de celebrar o Consello da Xunta e, como ven sendo habitual, pasolle a relatar os datos que nas últimas 24 horas arroxa a pandemia. Son 3.052 galegos ou galegas que están contaxiados neste momento, 40 se atopan en UCI, hai 3 altas nas últimas 24 horas, un 84% menos que durante o pico da pandemia. 151 persoas están hospitalizadas. Ata chegar, recordarán, a 1.210 persoas que tivemos hospitalizadas. Estamos, por tanto, nunha situación de estabilidade. O resto de persoas, 1.861, atópanse estables nas súas casas. Onte temos que lamentar unha nova morte, un novo falecemento en Ourense nas últimas horas. Estamos xa en 2.395 persoas que perderon a vida. Son 118.803 galegos, o total de galegos curados, e, por tanto, estes son os datos que reflexa a pandemia neste momento. A nivel comparativo, Galicia sigue aproximadamente na metade de incidencia de contaxios por 100.000 habitantes que a media de España. No caso de tasa 7 días, estamos en 45 por 100.000, a media está en 78, e a 14 días estamos en 92 por 100.000 e a media está en 180,6. En canto a presión hospitalaria, seguimos cunha ocupación de UCI moi por debaixo da media do conxunto de España, estamos no 4,9, fronte a unha media do 20,4. E, en relación con planta de hospitalización, temos ocupadas camas UCI o 2,3 fronte ao 6,4 da media de España, e seguimos sendo a comunidade autónoma coa taxa de positividade máis baixa de toda España, co 2,3. Pois ben, como ven sendo habitual, o resumo é que estamos nunha estabilidade, a pesar da apertura intensa que fixemos. Todavía non temos os datos de esa apertura, non pasaron os 14 días, por tanto, seguimos coa maior cautela, con preocupación como poden ir desenvolvendo os datos de contagio durante a próxima semana. Estamos inmersos nun proceso de desescalada gradual e medida, como todos ustedes saben, está aberta a comunidade autónoma, levamos unha semana, casi, e os horarios da hostelería tamén son coñecidos ata as 23 horas, bares e cafeterías e ata a 1 da madrugada restaurantes. Vamos a manter os criterios que aprobamos fai escasamente unha semana durante a próxima semana. É preciso, por tanto, seguir facendo un chamamento á responsabilidade. O estado de alarma rematou, pero o virus non rematou. Seguimos intentando traballar sin rede operativa coa mesma intensidade que tiñamos anteriormente. Deberíamos seguir sendo prudentes, volvo a reiteralo. Todavía non pasaron 14 días dende a finalización do toque de queda e dende a finalización do estado de alarma, nin tampouco pasaron 15 días con efectos dos novos horarios de hostelería e de lecer. Por tanto, neste momento estamos pendientes da decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que esperemos que nos autorice a manter a vixencia das medidas que tomamos, é dicir, cerre perimetral, peche perimetral nos concellos en incidencia extrema, tanto peche perimetral como toque de queda nos referidos concellos, e tamén a limitación a partir entre a 1 da madrugada e as 6 da madrugada de reunións só entre convivintes, tanto nos domicilios como nas rúas. Veremos, en todo caso, o que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia nos autoriza. O que está claro é que non temos unha legislación, eso é público notorio. O que está claro tamén é unha serie de contradicións constantes e continuas como consecuencia da diferente interpretación do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de cada comunidade autónoma e incluso en algunha comunidade autónoma con máis dunha sala do contencioso administrativo hai autos de unha certa contradicción. O que sí sabemos é que a comunidade autónoma con menor incidencia que Valencia ten autorizado o toque de queda e a comunidade autónoma con maior incidencia que o País Vasco se lle nega ese toque de queda. Comprenderán, por tanto, que as lagoas legislativas non están inventadas por ninguén, senón que existen e os tribunales superiores dan boa fe das mesmas.
Gustaría ler un parágrafo do informe da Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Ven a decir, cito textualmente, hubiera sido conveniente que existiese una norma general de carácter orgánico que abordase de modo completo e sistemático cuestiones como estas. Como digo, isto non é unha cuestión ideolóxica nin política, isto é unha cuestión xurídica. E unha vez máis, a asesoría xurídica da Xunta de Galicia está nun razonamento comúnmente admitido polos tribunais e polas fiscalías. A segunda cuestión, ademais de pedir control, é seguir avanzando na vacinación. Esta semana está previsto a administración de alrededor de 180.000 dosis. Lamentablemente son 80.000 doses menos que a pasada semana, onde dispensamos 266.000. Por qué? Porque chegaron menos doses a Galicia e, por tanto, porque temos dificultades de poder manter o ritmo que nos gustaría. Entre onte, martes e mañá, xoves, está previsto 65.000 primeiras doses ao grupo de 50 a 59 anos e hoxe mesmo estamos a administrar unha segunda dose a 50.000 persoas de idades superiores, de tal xeito que hoxe mesmo superaremos a cifra de 500.000 galegos inmunizados con doble dose, por tanto, completamente inmunizados. Sendo así, e cos datos de onte do Ministerio de Sanidade, que sinala a porcentaxe de dispensación de unha dose e dúas doses a población diana, considerando a población diana, de acordo co Ministerio de Sanidade, os maiores de 16 anos, a situación sería Galicia unha dose o 42,2% de población, España 35%. Galicia dúas doses, 19,5% da población, media de España 15,8% da población. Estamos, por tanto, de segundos, con máis población vacinada cunha dose, e tamén somos a segunda comunidade autónoma en maiores de 60, temos o 94,8%, tan só detrás da Rioxa. Quero dicirlles que, lamentablemente, os datos das próximas entregas de vacinas non van a ser bons. Galicia baixa a porcentaxe de vacinas que se van a transferir á comunidade autónoma, onde fomos avisados polo Consello Interterritorial, dado que se aplica a porcentaxe de población. Unha vez que xa empezamos a vacinar de 59 para baixo, a nosa porcentaxe de población é inferior a que tiñamos cando estábamos vacinando de 80 anos hacia arriba ou de 60 anos hacia arriba. Por tanto, vamos a ter menos doses e, en consecuencia, esa prudencia volve a ser algo recomendable. Esperemos, en todo caso, que isto se faga igual para todas as comunidades autónomas. Miraremos con moito interese cales son as doses que se remiten a outras comunidades autónomas. Se o obxectivo é as doses igual á población menor de 50 anos ou de 60 anos, ten que ser proporcional á porcentaxe de población de cada comunidade autónoma nesa población diana. Insisto, esperemos que manteñamos criterios de equidade no reparto das doses. Seguimos con cuestións sanitarias. Hoxe autorizamos a compra por emerxencia de 1,1 millón de euros para adquirir 175.000 test de antíxenos en nasofarínxeos, tamén sistemas de recollida e transporte de mostres de saliva, agullas hipodérmicas e outros 44.000 euros, isto é para todas as áreas sanitarias, e outros 44.000 euros para a área sanitaria da Coruña C de outros equipamentos. Tema importante no ámbito sanitario. Adquirimos 7 novos sistemas cirúrxicos robotizados da Vinci para todas as áreas sanitarias galegas. Estamos falando de unha compra de ciruxía robotizada por un importe de 20,5 millóns de euros que permite incorporar os bloques cirúrxicos de todas as áreas sanitarias esta técnica de ciruxía robotizada por primeira vez no Servicio Galego de Saúde. Estos aparellos robóticos facilitan a destreza e a capacidade da ciruxía laparoscópica, subsanan a perda de precisión na que se pode incorrer o ciruxán pola perda de sensación de profundidade que implica a visións en dúas dimensións. Evidentemente, isto vai a producirse para determinadas patoloxías un antes e un despois na exactitude da incisión e na exactitude da ciruxía practicada. Para os pacientes supón, sin dúbida, unha maior seguridade, unha disminución da morbimortalidade, unha menor perda sanguínea, incisións moito máis pequenas, menor dolor posoperatorio e menor estancia posoperatoria. Para os profesionais significa diminución da dificultade cirúrxica, unha maior precisión
na execución, unha posibilidade de acceso a zonas complexas, unha excelente visualización e unha perfecta precisión dos movimentos. E para os hospitais, pois vai a disminuir o número de transfusións, vai a disminuir tamén o número de días posoperatorios ingresados, unha menor estancia, por tanto, e un menor número de complicacións intraoperatorias. O contrato para a compra ten unha duración de 8 anos e 3 meses que conleva o aparataxe e o mantenemento. É un mantenemento moi caro, gastamos o ano o 15% do valor da compra en mantenemento. Vamos a intentar que no mes de setembro estén operativos en todas as áreas sanitarias, é dicir, en todos os 7 grandes hospitais de cabeceira na comunidade autónoma. Temas educativos e culturais. Hoxe damos o visto e place a oferta pública de emprego para o ensino galego para o ano 2021. 1.604 prazas. Máis do 85% serán de novo ingreso, en total 1.372, que se distribúen do seguinte xeito: 652 corpo de mestres, 692 profesores de secundaria, 20 de escolas oficiais e idiomas e 8 profesores de artes e deseño. E os restantes 232, promoción interna, unha para mestres de primaria para que podan acudir a profesores de secundaria, 230 prazas, e 2 de acceso ao corpo de profesores de artes plásticas e deseño. Nos últimos 5 anos levamos autorizadas 10.665 prazas no ámbito educativo público. Vamos a manter, por suposto, un 7% reservado para persoas con discapacidade superior ao 33%. A distribución destas plazas por especialidades será negociado na Mesa Sectorial de Educación. Con esta nova OPE reafirmamos o compromiso de calidade do ensino e tamén confirmamos o obxectivo de que no curso 22-23 sigamos sendo a primeira comunidade autónoma con menor porcentaxe de personal interino, intentando conquerir un 5% tan só de personal interino e un 95% de profesores con praza en propiedade. A oferta pública de emprego do ano 20, que recordarán, non podemos executar, vamos a empezar a facer os exámenes en xuño deste ano, por tanto, o próximo mes. Esta oferta pública de emprego que aprobamos agora para o ano 21, vamos a facer os exames de forma conxunta coa oferta pública de emprego que aprobemos para o ano 2022. Por tanto, vamos a recuperar o próximo ano, o ano perdido pola pandemia, desde o punto de vista da oferta de emprego, e faremos 2 ofertas de emprego con exames de forma simultánea, estos que acabo de referir, as 1.604 prazas, máis as que aprobemos de oferta pública de emprego de hoxe nun ano. E, por tanto, probablemente no mes de xuño do ano 22, estaremos executando a oferta pública de emprego do ano 21 e do ano 22 de forma conxunta e simultánea. Ben, seguimos con outros temas. Hoxe traemos a colación o balance da Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía 2015, así como do Plan Regional Integrado 2019-2023. Ben, trátase da folla de ruta que ten Galicia para cumprir os seus compromisos co cambio climático mundial, para cumprir os seus compromisos como rexión da Unión Europea. Temos unha serie de obxectivos ambiciosos, preservar o carácter verde desta Galicia, buscando a neutralidade climática antes do 2050, reducir as emisións, abogar por un modelo enerxético baseado en enerxías limpas e mellorar a eficiencia enerxética en todos os sectores. Pois ben, estamos avaliando xa, isto aprobamos no ano 19, estamos avaliando que deu de sí estes últimos anos. Vamos a facer un balance de execución das medidas do primeiro ano, transcurrido dende a súa implantación, así como un análise que recolla revisións da situación actual dos obxectivos de reducción de gases de efecto invernadoiro en Galicia en comparación cos obxectivos de España e en comparación cos obxectivos europeos. En primeiro lugar, no primeiro ano, a Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía 2050 leva executados 317 millóns de euros. E somos unha das comunidades autónomas con maior reducción de emisións de CO2 nunha España que incrementa as emisións de CO2 máis dun 8%. Compre lembrar que ata o ano 23 o plan recolle 171 medidas por un importe de 1.280 millóns de euros. Desos 1.280 millóns de euros levamos executados xa 317 millóns
En este momento, das 171 medidas, hai 114 en marcha, 53 en estudo e 4 completamente implantadas e finalizadas. Estas actuacións, a modo de balance, as estruturamos en 4 apartados. Primeiro apartado, mitigación. Foi onde concentramos a maior execución. Investimos 268 millóns de euros, dos cuales 132 os dedicamos á mobilidade máis sustentable. Recordarán que estamos cambiando o sistema de transporte público, estamos metendo nos autobuses escolares tamén persoas adultas para que o transporte sexa máis eficiente, estamos obrigando a autobuses con menores emisións, en definitiva un investimento de 132 millóns de euros. Estamos investindo 43 millóns de euros na capacidade de absorción do sector forestal, é dicir, estamos plantando máis, xa temos moito bosque, estamos plantando máis e iso posibilita a absorción de CO2. En materia de cultura de eficiencia enerxética, estamos axudando as vivendas para que establezcan instalacións renovables, investimos 22 millóns de euros, outros 22 millóns no sector primario en hipocarbónico e 7,5 millóns na reducción de desperdicio alimentario, dotación de contenedores por un importe, como digo, de 7,5 millóns de euros. Ata aquí, por tanto, os 268 millóns primeiros de euros. En adaptación investimos 16,5 millóns. Estamos invertindo en redes de observación como instrumento de mellora da monitorización, 5 millóns. Conseguir un sector agrícola adaptado ao cambio climático, loita contra o abandono e recuperación de terras, 7,8 millóns, levamos investidos aí, aldeas modelo, etc. Reducir a vulnerabilidade da población ante riscos xerados polo cambio do clima, mellorando a dotación de equipamentos, instalacións, infraestructuras de protección civil, 2,2 millóns de euros. Tercer apartado, investigación. Levamos investido 6,5 millóns para intercambio de coñecemento entre diferentes axentes con competencias relacionadas co cambio climático. E, por último, o cuarto apartado se refire á dimensión social, gobernanza e sensibilización, onde investimos 26 millóns de euros. Nos referimos a actuacións de eficiencia enerxética nos centros sanitarios, nos administrativos, sociais, educativos, universitarios, culturais, e tamén creamos a oficina técnica do Pacto dos Alcaldes polo Clima e Enerxía, onde xa están a maioría dos concellos galegos, concellos que representan o 80% da población da comunidade autónoma. Pois ben, este é o balance, estamos cumplindo escrupulosamente a xenda de cambio climático e enerxía 2050, e, ademais deste balance, o informe analiza os avances na loita contra o cambio climático de Galicia, España e a Unión Europea. A Unión Europea está a revisar os seus obxectivos, que a partir de agora se marcan en reducir emisións de gases de efecto invernadoiro nun 55% no ano 2030 respecto aos que emitíamos no ano 1990. Pois ben, nos sorprende moito que mañá parece ser que o Goberno de España vai aprobar a Lei de Cambio Climático e tan só plantexa a reducción do 23% no ano 2030. Bueno, en Europa a reducción é do 55%, en España a reducción será do 23%, cunha lei do Congreso dos Deputados. Pois ben, Galicia. A estrategia galega contempla unha reducción do 24,6% no ano 2030. A ferramenta da nosa comunidade ten un grado de ambición climática, por tanto, superior á definida na lei estatal e, ademais, está na boa senda para conseguir neutralidade climática no ano 2050, coa reducción do 55%. Como estamos? Pois estamos, francamente, moi sorprendidos. España, o conxunto do Estado, emitiu unha media dun 8,5% máis de emisións de CO2 desde o ano 90. Galicia a reduxo o 23,8%. Sin contar as emisións que se poden reducir unha vez pechada Meirama e as Pontes. Por tanto, o que estamos observando é que as comunidades autónomas que estamos reducindo máis as nosas emisións de CO2 somos especialmente castigadas por a reducción da nosa industria. E outras comunidades autónomas que están incrementando as reducións de CO2, a súa industria se preserva. Unha vez máis, volvemos a confirmar e a contrastar que hai dúas varas de medir.
comunidades autónomas que estamos cumprindo a Lei de Cambio Climático e Enerxía 2050, que estamos reducindo as nosas emisións un 23%, 23,8% dende o ano 90, fronte a unha media do conxunto de España de 8,5% de máis emisións, a nós nos castigan pechando as industrias e a outras comunidades autónomas lle manteñen as industrias que emiten CO2. Insisto que esta reducción de 23,8% non ten en conta para nada a reducción de emisións de CO2 que podría producirse no momento do peche definitivo da central térmica. Por tanto, con centrales térmicas funcionando, a reducción de emisións de CO2 en Galicia é do 23,8% e o incremento de emisións en España é do 8,5%. Comprenderán, por tanto, que isto da crise industrial pois ten outra vez distintas varas de medir en función do territorio o que se quera aplicar. Se o que pretende o Goberno central é pechar as industrias galegas para intentar disminuir as emisións de CO2 de outras comunidades autónomas que non pechen as súas industrias, comprenderán que isto nós non o vamos a aceptar. E, por tanto, cada día que observamos desde distintos parámetros e distintos prismas o que está a ocurrir, é evidente que Galicia vai a pagar o pato do incremento de emisións de CO2 no que está neste momento España, a pesar de ser Galicia unha das comunidades autónomas con maior reducción de CO2 dende o ano 1990 ao ano 2020. Ben, seguindo con reducións de CO2, seguimos con propostas. Non solamente hai que plantar máis árbores, que si o facemos. Non solamente hai que disminuir menos o CO2 do transporte público, que o facemos. Pero nós seguimos traballando e agora sacamos en concurrencia competitiva 2,6 millóns de euros para seguir financiando a instalación de proxectos de biomasa, proxectos de xeotermia, de aerotermia, de solar térmica. Financiamos o 80% dos investimentos para as administracións e entidades e un 60% para empresas e autónomos. Con este convocatoria que acabamos de aprobar, vamos a mobilizar 4,5 millóns de euros e vamos a forrar 1,2 millóns de litros de gasóleo e disminuir 3.700 toneladas de CO2 anuais de emisión á atmósfera. Nós seguimos traballando co compromiso que acabo de referir. O ano pasado concedimos 148 axudas para 56 proxectos de biomasa en concellos, 25 proxectos de biomasa en empresas, 7 actuacións de biomasa en entidades sin ánimo de lucro, e, ademais, 47 instalacións de aerotermia, 9 de xeotermia, 4 de solar térmica. Este ano vamos a investir 14,2 millóns de euros para seguir reducindo as emisións de CO2, seguir disminuindo o consumo do gasóleo e seguir traballando en enerxías eficientes e non contaminantes. Seguimos con outra iniciativa para disminuir o consumo enerxético. Iniciamos a contratación das obras de mellora enerxética do edificio dos Espellos, complexo administrativo de San Caetano, que suporá un investimento de 5,3 millóns de euros. Trátase dun edificio administrativo posterior, esquerdo, que vostedes coñecen, denominado edificio dos Espellos, cuxa construción orixinal data de 1985, fai 36 anos. O contrato o licitaremos os vindeiros días, plazo de execución 12 meses, importe 5,3. Obxectivo, reducir o consumo de enerxía e as emisións de gases de efecto invernadoiro, acadar unha mellor integración urbanística no edificio do complexo administrativo de San Caetano. Vamos a traballar para optimizar o comportamento enerxético do edificio, levando a cabo na cuberta inclinada, nas cubertas planas e nas fachadas. As fiestas terán doble cristal de altas prestacións. Vamos a plantexar unha disposición de novas instalacións de climatización, luminarias de tipo LED, en definitiva. Con isto conseguiremos reducir o consumo de enerxía primaria non renovable, que roldará un 60% en comparación coa enerxía que vimos consumindo. Se obterá unha cualificación enerxética A, que é a máxima, e vamos a evitar a emisión de 104,2 toneladas de CO2 cada ano. Ben, vamos a seguir con este obxectivo ambicioso de deixar San Caetano nunha actuación completa de eficiencia enerxética, de remodelación de fachadas, de poñer en valor o edificio
onde se ubican os servizos administrativos do autogoberno da Comunidade Autónoma e seguimos traballando para, na estación de autobuses, que está a pique de ser abandonada, poder facer un edificio para albergar todas as instalacións que están dispersas todavía polo Concello de Santiago. Por tanto, esta cidade administrativa de San Caetano dá hoxe un paso importante licitando a remodelación completa de un dos edificios que data de 1985. Ben, investimos 9,2 millóns de euros para dar un pulo ao ecosistema de innovación de Galicia e a rede de centros de investigación. Destos 9,2 millóns de euros, 6,2 se destinan aos centros tecnolóxicos e 3 aos centros de investigación. En relación cos centros tecnolóxicos, figuran 7 centros tecnolóxicos, os coñecidos, AIMEN, Gradian, Anfaco Cecopesca, Centro Tecnolóxico de Galicia, Energy Lab e Centro Tecnolóxico de Investigación Multisectorial CETIN. Hai outros dous centros, o Centro Tecnolóxico da Auga, CETACUA, e o Clúster de Acuicultura de Galicia. Estos 6,2 se dedican en base a 17 indicadores, a financiar o funcionamento dos mellores centros tecnolóxicos que ten Galicia. E os outros 3 millóns os dedicamos a contratos programa con entidades de investigación, basicamente de carácter sanitario. Fundación Profesor Novoa Santos, Fundación Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, Fundación Biomédica Galicia Sur, Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica, Instituto Español de Oceanografía e os centros galegos do Consello Superior de Investigacións Científicas. Ben, os contratos programa o que buscan é financiar estos centros en base a compromisos de competitividade. Nos últimos 8 anos levamos investidos 28,7 millóns de euros e creados ou mantidos 900 postos de traballo en relación aos centros de investigación aos que acabo de referir. Outros 4 asuntos en materia de cultura e educación. Hoxe aprobamos a cualificación do Museo Vivo e Integrado do Campo e da Locomoción Agraria Mublica no Concello lucense de Láncara como colección museística especializada. Se trata de un centro orientado a divulgación e divulgación da cultura mecanizada do agro no século XX, é un museo que queda integrado na rede de centros museísticos da Comunidade Autónoma, ten os informes favorables, lóxicamente, das entidades correspondentes e entendemos que, aínda non sendo un museo, é unha colección visitable que porque reúne a serie de requisitos que establece a Lei de Museos da Comunidade Autónoma. Agradecemos, é unha colección visitable de iniciativa privada, creo recordar, de un matrimonio, que lle agradecemos, por suposto, o seu compromiso coa cultura e tamén coa cultura do agro e mecanización do agro no último século XX. Conveniamos coa Diputación da Coruña o mantenimento do Instituto de Educación Secundaria Puga Ramón e do Centro de FP Rosalía Mera por 600.000 euros para o próximo curso 21-22, donde prestan docencia a 750 alumnos. Autorizamos tamén unha batería de convenios, 13 entidades de atención á discapacidade por algo máis de 1 millón de euros para facilitar o transporte escolar para 300 estudantes no vindeiro curso. A Xunta financia o 80% do custe e tamén se fai cargo do apoio dos 63 auxiliares de acompañamento destos 300 estudantes e as asociacións facilitan os desplazamentos que son desplazamentos adaptados ás rutas, ás necesidades horarias do alumnado, moitos deles teñen que ir ao médico con frecuencia e tamén adaptados aos distintos tipos de discapacidade. Seguimos no ámbito dos colexios. Hoxe facemos un balance do Programa Galego de Consumo de Leite e Froita nas escolas dos últimos anos. Dende hai 4 anos levamos investido 6 millóns de euros para facilitar a 120.000 alumnos de media anual en 431 centros froita e outros 40.000 alumnos de media anual en 218 escolas leite. Dende o curso 17-18 distribuímos unha media de 500 toneladas de alimentos por ano, son 470 toneladas de froita e uns 905.000 litros de leite. No ano 21-22 vamos a dedicar 1,2 millóns de euros a este programa para cubrir o 100% da demanda de leite e o 80% da demanda de froita. Isto está dentro dun programa europeo ao que nos presentamos e recibimos
con cargo ao Fondo Europeo de Garantía Agraria este diñeiro, o IBE o ten que pagar a comunidade autónoma e así os colexios que están dentro do programa reciben a froita, se é posible, de proximidade e o leite que se nos demanda. Ben, cambiando de temas, un tema importante no ámbito urbanístico. Vamos a crear por primeira vez a Xunta Consultiva do Territorio e Urbanismo para resolver dúbidas neste eido e axilizar os expedientes no plano local e autonómico. Este novo órgano, que está previsto na Lei do Solo, ven a sustituir a Comisión Superior de Urbanismo. Temos como obxectivo que empece a funcionar o último trimestre deste ano, vai a facer todo o que facía a Comisión Superior de Urbanismo máis novas atribucións. Por exemplo, asesoramento e emisión de dictamen sobre a normativa vixente en resposta a consultas que poda presentar a Xunta, os concellos, os colexios profesionais, as organizacións empresariais. Tamén vai a propoñer instruccións e medidas de interpretación, vai informar preceptivamente sobre os proxectos impulsados pola Comunidade Autónoma cando a lei así o require, vai a realizar estudios e investigacións e aprobar unha memoria anual sobre o estado do urbanismo e territorio en Galicia. En definitiva, hai unha serie de consultas que se están producindo e agora coa reactivación económica que esperemos se produza unha vez que cheguen os fondos europeos, probablemente haxa máis consultas e nós o que queremos é resolver esas consultas e, sobre todo, ordenar a interpretación para que en cada concello haxa unha interpretación o máis homoxénea posible e ante supostos de identidade ante unha licencia ou ante un establecemento industrial teñamos respostas tamén coherentes e homologables no conxunto das administracións públicas galegas. Finalizamos, páxina deportiva. Vamos a ampliar o complexo deportivo da Fieiteira cun 1.000.000 de euros no concello de Ribeira. Os 600.000 euros serán financiados pola Comunidade Autónoma e o resto ata 1.039.000 polo concello de Ribeira. Este complexo deportivo conta cunha pista de atletismo ao aire libre, 2 campos de fútbol, piscina, polideportivo ou gimnasio. Vamos a traballar para facer un módulo cuberto homologado para probas de velocidade, saltos e lanzamentos de atletismo, que ocupa un espazo de uns 2.000 metros cuadrados. Vamos tamén a traballar nun almacén, en 2 vestuarios, nun gimnasio, e vamos a cometer a remodelación de 300 metros cuadrados cun módulo de taekwondo con 3 tatamis, que será a base do centro de tecnificación desta disciplina. Como saben, temos atletas especialmente capacitados nese concello e necesitamos que nos momentos que estean no concello podan entrenar con normalidade. Refírome a olímpica Ana Peleteiro, que conta, como saben, coas medallas mundiais, internacionais e olímpicas máis importantes, e récord de España de triplo salto femenino, e tamén a un clube de taekwondo importante en Ribeira, o Natural Sport Videlgui, que é un dos clubes de taekwondo máis laureados de Galicia. Pois con estes motivos e outros vamos a traballar para mellorar o polideportivo de Ribeira, que alberga atletas olímpicos ou clubes de taekwondo dos máis laureados do deporte. E, por último, vamos a seguir traballando co Concello, neste caso, outro día facíamos con Baiona, agora Gondomar. Se trata de evitar inundacións do treito do río Miñor e do treito do río Zamáns. No caso de Miñor, do río Miñor, vamos a traballar nunha ponte situada na avenida de Conde Gondomar e a ponte da avenida Curros Enríquez, que vamos a demoler para construir unha nova estructura. E no caso do río Zamáns, dende a ponte a avenida El Duallen, a súa desembocadura no río Miñor. Augas de Galicia vai a financiar, contratar e executar e dirixir as obras e os concellos lle pedimos o de sempre. E pedimos que nos deixen polo menos os terreos expropiados para poder acometer estas obras de saneamento. Dado que este concello está de acordo, igual que o concello de Baiona, pois procedemos a investir unha cantidade non despreciable de 2,6 millóns de euros no concello de Baiona, de Gondomar, que se ven a sumar a semana pasada a outro importante investimento no concello de Baiona. Se trata, como digo, de evitar inundacións e mellorar os drenaxes e a seguridade do saneamento destes concellos da área metropolitana de Vigo. Mais nada, ata aquí o que deu de si o Consello da Xunta. Presidente, eu quería preguntarlle por unha cuestión allea
o Consello e pola situación do astilleiro de Barreras ante os últimos problemas que está tendo, bueno, como percibe a situación a Xunta, se ten previsto algunha actuación. E tamén, bueno, sobre as palabras de onte do presidente do Goberno rexeitando o estado de alarma, cal cree que vai ser a evolución da situación? Se vai continuar as diferencias de interpretacións de criterio, bueno, por parte dos tribunais de xustiza e como pode afectar iso a pandemia? Gracias. Ben, en relación con Barreras, creo que a proposta da Xunta de Galicia é moi coñecida. Dende sempre intentamos que o maior estaleiro público tuvera carga de traballo e estuvera en pé. Cando chegamos ao goberno, Barreras estaba quebrado, os recordarán, estaba en concurso de acreedores. Buscamos carga de traballo fora, se conseguiu unha carga de traballo para poñer a funcionar o asteleiro. Posteriormente, este asteleiro empezou a engordar a súa carga de traballo, empezou, en algúns casos, a ter algunhas perdas moi significativas en algún dos encargos e entrou nunha situación moi comprometida. O primeiro que fixemos foi iniciar unha liña de préstamos aos auxiliares por un valor de 11 millóns de euros, que creo recordar que a inmensa maioría desa liña está agotada e, por tanto, os auxiliares cobraron anticipadamente con cargo aos presupostos dos préstamos da Xunta de Galicia. Neste momento, e desde fai meses, a nosa proposta é moi coñecida. Necesitamos que o novo propietario de Barreras acredite carga de traballo e nós vamos a cofinanciar, o dixemos desde o principio, a cantidade que o hosteleiro lle pediu a Xunta de Galicia que cofinanciara e que se sumara a cantidade solicitada a SEPI. Por tanto, estamos pendentes simplemente para desembolsar a cantidade solicitada polo hosteleiro de dúas consideracións. A primeira, que a SEPI poña a parte que o hosteleiro lle solicitou, e a segunda, que o hosteleiro acredite carga de traballo. Por tanto, se hai unha administración que estivo e está e estará a disposición dos hosteleiros, en este caso de Barreras, polos datos que acabo de referir, é a Xunta de Galicia. Non sabemos se a SEPI vai a inxectar o diñeiro que Barreras necesita. O que sí podo asegurar é que a Xunta de Galicia inxectará ese diñeiro cando a SEPI inxecte a cuantía que Barreras ten solicitado ás dúas administracións públicas. Por tanto, Barreras non ten ningún problema coa Xunta de Galicia. Barreras ten un problema de que SEPI desembolse a cantidade que inicialmente estaba solicitada. E tamén, por suposto, tanto a SEPI como nós, o que pedimos a Barreras é que nos concrete cal é a carga de traballo para o futuro, para que teña sentido esta inxección de préstamos da Administración Pública, sexa da Administración Central ou da Comunidade Autónoma. En relación coa situación de contradicción permanente no que está vivindo España como consecuencia da pertinaz decisión do Goberno de deixar as comunidades autónomas sin cobertura legal e de dicirlle aos xuíces que resolvan unha cuestión imposible de resolver por falta de legislación, a situación non pode ser máis pintoresca. Observamos como comunidades autónomas coas incidencias máis baixas teñen autorizado o toque de queda, Baleares, Valencia, e as comunidades coas incidencias máis altas, País Vasco e Navarra, teñen denegado o toque de queda. Observamos como 3 salas distintas do Tribunal Superior de Xustiza de Andalucía, en algunhas provincias autoriza o peche perimetral en concellos, en outras provincias non os autoriza. Observamos con perplexidade, por tanto, a situación na que estamos, pero era unha situación anunciada. Non podemos facer responsables os xuíces da falta de unha legislación específica para ordear a pandemia. É absolutamente irresponsable decirlle que os xuíces gobernen a pandemia cando quen lle toca gobernar a pandemia é o Poder Executivo. Por tanto, sí, estamos nunha situación moi sorprendente, donde supoño que todos os presidentes autonómicos nos preguntamos que podemos facer, cal das nosas decisións son legais, cal das decisións que adoptamos son prudentes e proporcionadas dado o vacío legal no que nos movemos e, o máis importante, canto tempo vamos a estar así. E a pregunta que nadie ten resposta é que ocorre si durante os próximos días, semanas, entramos nunha incidencia crecente en unha comunidade ou en varias comunidades autónomas sin legislación que nos ampare. Bueno, isto é a situación na que estamos. Podo dicirlle
que é unha situación que podíamos ter evitado sin ningún problema. Levamos máis de un ano pedindo unha lei orgánica para xestionar a pandemia. Levamos meses dicindo que España non pode pasar de un estado de alarma onde todo está prohibido a un laissez-faire, laissez-passer, onde todo é posible. E non podemos en ningún caso, e levamos semanas pedindo unha reunión dos presidentes autonómicos para abordar esta situación e tampouco nin siquiera aceptan a reunión. En definitiva, mire, que quere que lle diga? Estamos, digamos que, sin rumbo e sin capitán. Cada barco intentamos chegar a porto como podemos, pero con unhas ferramentas con carta de navegación, cada un distinta, intentando interpretar aquilo que os xuíces nos deixan facer, non pedindo aquilo que os xuíces parece ser que non teñen cobertura legal para autorizar. En definitiva, situación moi pintoresca. Presidente, se mostró usted convencido en las últimas horas, dijo, de que en julio, agosto podríamos ya estar sin mascarilla en los exteriores. Quería preguntarle si mantiene esto y también en base a qué ha podido afirmar eso o qué datos ha tenido en cuenta en estos últimos días para llegar a ese convencimiento. Gracias. Mire, si en las próximas semanas conseguimos que, a pesar de la apertura gradual y proporcional que hemos hecho en todas las comunidades autónomas como consecuencia, entre otras cosas, de la obligada finalización del estado de alarma por decisión del Gobierno central, si mantenemos una incidencia baja en las siguientes semanas, si la vacunación avanza al ritmo que ha dicho el presidente del Gobierno y este proceso de desescalada, de apertura gradual funciona, podemos pensar que a finales del mes de julio, principios del mes de agosto, podríamos abordar levantar la obligatoriedad de las mascarillas en lugares al aire libre y, por tanto, en las calles, sobre todo en lugares donde no se circula cerca de otras personas. Esto es lo que planteamos porque es lo que escuchamos a nuestros epidemiólogos y, insisto, lo que estamos viendo que está avanzando países con un grado de inmunidad colectiva importante, ya sea Israel o ya sea Estados Unidos. Lo importante de la mascarilla son los lugares cerrados. Por tanto, hubo alguna época en la que era muy sorprendente obligarle a la gente a poner mascarilla en lugares abiertos y una relajación de la mascarilla en lugares cerrados. Es justamente al contrario. El objetivo es mantener la mascarilla probablemente durante todo este año en lugares cerrados y ir ya abordando la eliminación paulatina de la mascarilla en lugares al aire libre a partir del mes de julio-agosto en función del número de vacunas que podamos ir dispensando. Creo que es un planteamiento prudente siempre que se cumplan las previsiones que acabo de referir. Si hay vacunas y seguimos inmunizando, si somos capaces de controlar esta apertura en la que estamos y si la gente, tanto individual como colectivamente, cumplimos en las próximas semanas y no volvemos a subir la incidencia de contagios, yo soy optimista y que encima de la mesa se aborde la supresión de la mascarilla en lugares de esparcimiento, al aire libre, lugares públicos, sobre todo cuando estamos alejados de otras personas. Me parece que es un planteamiento epidemiológicamente correcto, que por supuesto habrá que abordar en las próximas semanas. Presidente, vostede que é optimista en canto ao uso da mascarilla, eu pregúntolle, optimista ou triunfalista? Porque onte mesmo o seu conselleiro de Sanidade decía no Parlamento que Pedro Sánchez é imprudente, que dá medo e que está instalado no triunfalismo por decir que a mediados do mes de agosto vai haber inmunidade de rebaño en España. Pregúntolle por que iso triunfalista e decir que vamos a estar sin mascarilla en verán non o é. E tamén preguntarlle se cree que esta mensaxe contradictoria por parte de diferentes membros do Goberno galego pode chegar a confundir aos galegos. Creo que acabo de intentar explicar con maior detalle posible a súa compañeira en que baseo a necesidade de abordar, no caso de que se cumplan os requisitos que acabo de facer referencia, a eliminación da mascarilla ou da máscara en ámbitos de rúas ou lugares o aire público de esparcimento. Teñen que cumprirse todos os requisitos. En primer lugar, que o proceso de apertura
no que estamos funcione e ten moito que ver coa responsabilidade individual e colectiva. En segundo lugar, que o proceso de dispensación de vacinas cumpla o que o presidente do Goberno acaba de referir, que en 100 días teñamos unha inmunidade de rebaño do 70%. Nesos casos, evidentemente, abordaremos a supresión da máscara. No caso de que non se cumpla as referidas cuestións, evidentemente estaremos nunha situación distinta. Non vexo contradición. Se o Goberno Central cree e está convencido, e o presidente do Goberno así o dixo, que vamos a ter inmunidade porque vamos a ter vacinas no mes de agosto, en 100 días, comprenderá que coa inmunidade automáticamente desaparece a máscara en lugares abertos, nas rúas ou nos lugares de esparcemento. De momento, as propostas de vacinación non sempre se cumpliron. Esperemos que esta vez se cumplan. Por tanto, se cumplen, reitero o dito e me ratifico no referido. Agora ben, que estamos observando? Estamos observando un lío non menor con AstraZeneca. E estamos observando que Moderna non envía as vacinas que nos gustaría e Janssen tampouco temos o número de doses que nos gustaría. Pero, como o Goberno Central ten máis información que nós, e nos dicen que en 100 días vamos a ter esa inmunidade de rebaño, evidentemente con esa inmunidade de rebaño se pode retirar a máscara en lugares de esparcemento público. Reitero, por lo tanto, o dito en ambas as dúas cuestións. Non ten contradicción en criticar o presidente do Goberno por situar a inmunidade de rebaño en agosto e ao mesmo tempo decir que antes desa data vamos a poder estar sen mascarilla? Intentei trasladarlle calé a nosa proposta. A propostas do presidente do Goberno en materia de vacinas, de momento, non se produxeron coa exactitude dos anuncios que fixo nos últimos meses, o cual non significa que este pode acertar, non o sabemos. O que sí lle digo é que Galicia esta semana tivo menos vacinas que a semana pasada. E, por tanto, temos unha serie de interrogantes. Todavía España é un dos poucos países da Unión Europea que non sabe se vai a vacinar coa segunda dose en AstraZeneca menores de 55. Seguimos esperando. Por tanto, hai unha serie de interrogantes que nos leva a prudencia. Agora ben, despexados esos interrogantes, lle volvo a plantexar. É lóxico abordar a retirada da máscara cando teñamos unha inmunidade de rebaño axeitada. É o que nos trasladan os epidemiólogos e é o que o Goberno galego defende. Por tanto, creo que as cousas hai que contalas non por partes, senón no seu conxunto, para poder entendelas. Sí, esa retirada da máscara na vía pública ten que levarse ao Consello Interterritorial, sería unha decisión que a Xunta podría tomar unilateralmente, non sei como se reixe iso. Tamén falou vostede nas últimas horas da posibilidade de pedir a declaración do estado de alarma se a situación se torce. Que condicións se tiñan que dar para que vostede fose ao Congreso a solicitar ese estado de alarma para Galicia? Gracias. Vamos a ver, usted recordará que nos propuxemos en algúns casos levar a FFP2, nos dixeron que non, e agora vexo bastantes membros do Goberno que están todos con FFP2. Moi sorprendente. É moi coherente. En relación coa máscara hai dúas posibilidades. Unha, que o Goberno arrogue para sí a decisión de cando se pode retirar a máscara ou, polo contra, que deixe as comunidades autónomas tomar esa decisión. Calquera das dúas vías, o Goberno nos ten acostumados a utilizar cada unha delas cando considera oportuno. Ás veces arroga para sí esa competencia e considera que é unha decisión do Consello Interterritorial que obriga a todas as comunidades autónomas e outras veces lle deixa a cada comunidade autónoma en función dos propios parámetros de cada comunidade autónoma tomar esas decisións. Por tanto, non sabemos en cal das dúas planos vai a actuar o Goberno Central. Non o sabemos. Pero eu volvo a reiterar. Cando teñamos esa inmunidade colectiva, é necesario abordar a retirada da máscara en espazos públicos e engado, en mantela en espazos pechados. Esa é a proposta que de forma reiterada e constante plantexamos desde onte e hoxe, evidentemente, para respostar as súas preguntas.
E en relación co estado de alarma, se unha comunidade autónoma pode pedir o estado de alarma, non? Bueno, é evidente que hai comunidades autónomas que pediron o estado de alarma. Caso de Euskadi, resposta ao goberno, non. Se eu tuvera a mesma incidencia co Lendakari, pediría o estado de alarma para Galicia. Me temo que a resposta ao goberno sería non. Por lo menos foi o que lle dixo o Lendakari fai uns días. Non hai nada que inventar. Se nós temos unha incidencia de 500 a 14 días ou de 250 a 7 días e estamos utilizando para os concellos galegos que teñen esa incidencia proposta de peche perimetral e toque de queda, o lóxico é que se tuveramos esta incidencia en todo o territorio galego, tamén plantexáramos o toque de queda e o peche perimetral. Se isto os tribunais dicen que non se pode adoptar sin estado de alarma, nós pediríamos o estado de alarma. Intentamos sempre utilizar o mesmo protocolo. Comprendo que estas cuestións ás veces son complexas de escribir ou de comunicar, pero sempre utilizamos o mesmo protocolo, que é o protocolo do comité clínico, o asesoramento do comité clínico, prácticamente o 99,9% das decisións que levamos durante estes 14 meses son as decisións que salen directamente do comité clínico e que se trasladan ao Diario Oficial de Galicia coa supervisión da Asesoría Xurídica Xeral. Algo máis? Sí, presidente, eu quería preguntarlle que opinión lle merece que o alcalde de Pontevedra estuviera vivindo durante máis de 20 anos na súa vivenda sen ter solicitado a licencia de primeira ocupación. Recientemente regularizou a situación, pero, bueno, por máis de 2 décadas sen este permiso. Grazas. Pois, como calquer cidadán, nos parece sorprendente que a primeira autoridade urbanística dun concello leve 25 ou máis anos nunha situación impropia de un veciño e moito máis do máximo responsable de urbanismo nese concello. Non quixera eu escoitar que pediría o partido do alcalde de Pontevedra se estuéramos falando de un alcalde do Partido Popular, pero o imagino. Por tanto, alégrome moito de que regularice, despois de un cuarto de século, a súa situación na vivenda unifamiliar na que vive e reside o meu amigo alcalde de Pontevedra. Hola, boa tarde, presidente. Dúas cuestións sobre vacinación. Falaba agora de que esta semana van chegar menos doses que a semana pasada. Quería saber se hai marxe de suministro para usar Janssen co grupo de 50 a 59 anos como marca estrategia de vacinación. Se se está pensando en algún plan para vacinar os adolescentes para captar a grupos con pouca adherencia, como poden ser as persoas en fogar ou aos inmigrantes irregulares. E logo, sobre o tema das restriccións, a hostelería pedía esta semana a posibilidade de que os bares que sirven ceas pero non teñen licencia de restaurante poidan abrir a tonga da madrugada. Entendo, segundo as súas palabras, que esta semana que entra non sería posible, pero cando se podería implantar esta medida? Graciñas. A vostede, en relación coas vacinas de Janssen, o que lle podo referir é que nos gustaría ter máis vacinas de Janssen. E o obxectivo que temos inicialmente é utilizalas con carácter xeral de forma inmediata nas flotas dos mariñeiros que se embarcan en mareas superiores a unha semana e que, por razóns evidentes, teñen dificultades para a segunda dose, que ás veces o pode pillar en alta mar e, por tanto, que queden inmunizados dende o primeiro instante. Esta mañá no Consello da Xunta comentábamos a oportunidade de utilizar vacunas de Janssen para esta frota. O Instituto Social da Mariña nos empezou a pasar os listados e nos vamos a intentar empezar a vacinar a todas as tripulacións que embarcan nos próximos días e que van a estar fora no mar faenando durante próximas semanas. En relación coa hostelería, efectivamente, nós tomamos decisión fai menos de unha semana, quero recordar. Por tanto, non estamos no período epidemiolóxico completo para poder tomar máis decisións de aperturas nos distintos ámbitos. Pedimos un pouco de paciencia á hostelería. Comprendemos que están todos moi comprometidos, salvo algunha minoría, pero cada vez observamos máis compromiso e máis responsabilidade da hostelería galega. Incluso máis, algunhas veces nos
asesoran dicindo vamos a ir con cuidado porque o que temos que evitar é volver aos peches. Por tanto, non é prudente neste momento, cando non pasou ainda unha semana, de abrir ata 1 da madrugada todos os bares e todas as cafeterías en Galicia. Eso nos parece que é unha decisión precipitada. Oxalá podamos facelo, oxalá podamos dar boas noticias a próxima semana, pero de momento non creemos que debamos de ir correndo máis do que o motor acredita. O motor que temos no protocolo acredita ir cunha velocidade previamente pactada e non ir máis rápido do que o motor posibilita. Non. Vamos a ver se dentro de unha semana temos algunha información. Hai cidades que suben, cidades que baixan un pouquiño, pero non acabamos de baixar o que nos gustaría. Tamén é certo que non subimos. E tamén é certo que Galicia sigue sendo a segunda comunidade autónoma con maiores probas diagnósticas, sin computar os test de saliva, o cual é outra vez moi sorprendente. Miles de test de saliva están feitos en Galicia e non computan no balance do Ministerio de Sanidade. Bueno, como se ve, aquí cada un fai o que considera oportuno. Os test de saliva que son PCRs, de saliva coa mesma fiabilidade que unha PCR nasofaríngea, que foi visitado ao laboratorio polo exministro e líder do Partido Socialista en Galicia, o exministro Illa, que foi felicitado ao Servicio de Microbioloxía do Hospital Álvaro Cunqueiro, e levamos semanas e semanas intentando que computen os test de saliva e a resposta do Ministerio de Sanidade é que non. Bueno, en todo caso, nós seguimos diagnosticando, seguimos buscando personas e contagios. Neste momento non podemos en ningún caso seguir abrindo a hostelería, polo menos ata que pase outra semana máis e podamos saber se nos 14-15 días da decisión anterior estamos nunha situación mellor ou peor da que estábamos cando empezamos a apertura. Moi ben, pois se os parece, lle agradecemos a súa asistencia. Yeah.